Ao abeiro da Estrategia Retorna 2020 da Xunta de Galicia xurdiu hai uns 2 anos en Ourense o estudo de deseño gráfico e arquitectura 988. Esta liña de apoio está dirixida a incentivar o retorno á comunidade de galegos residentes no exterior menores de 45 anos. Iago, Andrés e Daniel son os impulsores deste negocio. A idea de 988 é que creza como a plataforma de deseñadores. Temos un modelo de negocio, somos unha cooperativa no que queremos medrar, queremos que xente, sobre todo moi relacionada coa terra, por eso nos chamamos dese xeito tamén 988, pois algún día que tamén que forme un pouco parte deso, non? Somos conscientes de que estamos nun mundo globalizado, por suerte o servicio que vendemos, parte dese servicio é perfectamente internacionalizable e por eso pensamos que Ourense pode ser unha sede perfecta para desenvolver este tipo de actividade. A axuda, impulsada polo Goberno galego, pon énfase en establecer os medios de apoio económico, social e educativo para mellorar as cifras de retorno das familias. Concretamente, Ourense é a terceira cidade de Galicia en establecemento das persoas que volven do exterior. Bueno, nós queremos que ese número se incremente e por iso desde o Goberno galego se aprobou fai uns días a Estrategia de Retorno 2020, porque nós queremos que ata o ano 2020 poidan volver a Galicia 20.000 personas. É un obxectivo ambicioso, pero tamén é realista. Trátase dun proxecto que ten en conta a todos os ourensáns presentes en Europa e América, os cales xa lles foi presentada a iniciativa e xa foron moitos os que realizaron as súas consultas. Creo que é moi importante para Ourense, unha ciudad que ten máis de 100.000 ourensáns no exterior. Certo é que desos máis de 100.000 ourensanos, o 70% non son emigrantes, é dicir, son fillos e netos de ourensáns que saliron ao longo do século pasado, pero que son galegos, que son ourensáns e que, polo tanto, nós queremos que volvan á súa terra. En liñas xerais, con estas bolsas perséguese contribuir a que a emigración do século XX en Ourense se convirta no retorno e, por tanto, na mellora dende o punto de vista demográfico.